Moi boa xente, que tal? Como estamos? Gas, gas. Gas. Un día máis dando gas. Gas. Moito gas. Aí está. Hoxe vimos As últimas prediccións do ano. as Complicarnos a vida un pouco. Sí, Sí. A que vimos nos vuelvan dar cera, non? a enfurecer a xente. Eso que si Sí. non está mou, Non está Hoxe non está o mo, azote de Monforte. No, azoute polo que me comentan deron ya, Sí, correcto. Pero bueno, hoxe sí, vimos a facer as nosas prediccións de final de tempada. Quedan as finais polo ascenso en diferentes categorías e ímonos quentar porque imos baixar ata segunda autonómica. Correcto. Sí, Segunda vamos a- Portugal. Todo, básicamente todo. Vamos. Todo, ímonos mollar. Muy bien. Sí. En moitos casos, bueno, na maioría, de feito, sen ter nin idea. Pero bueno, esas son as que máis gustan. Exacto. E imos comezar co ascenso á segunda federación, onde esta fin de semana o Compos eliminou o Atlético Arteixo remontando en San Lázaro. Sí. E o Compos terá que xogar contra o Catalán, que é o Badalona, o Forte Badalona. Equipazo. Dios, que cerca quedei de acertar por completa a miña predicción. Sí, pero Berraches co agullazo, tes É que toda a pinta, No, o sea, cando vin o agullazo, claro, eu dixen, hostia, pero eu dixen que marcara agulló de cabeza sobre dous tipos. Pero claro, falloume un minuto por 50 minutos. sí, Esas cousas. Estivo moi bonito o partido, Sí, pero a bueno, verdad que sí. agora hai que pensar xa na final, nesa que todos creo que queremos que ascenda o Compos, pero non sabemos si vai ascender ou non, evidentemente. Xoga contra o Badalona, que remontou a súa eliminatoria contra o Cornellá de Messi. Sí, Foi unha burrada, non sei se bichedes que Sí. 4-1 perdeu Remontada, na non? ida e 3-0 remontou na segunda metade. Sí. Equipo feito para ascender igual que o Compos. Sí, Eros. parecido tamén ao Compos no feito de que empezaron moi ben e nas últimas xornadas desinfláronse por Sí. completo, o que lle deu a opción de ascender ao Manresa. Teño que decir para os afeccionados do Compos, pese a que estiven en Badalona hai 2 semanas, non pasei polo campo, así que non vos podo decir absolutamente nada da infraestructura, pero de Badalona... Infraestructura, de Badalona Normalmente pides algo do terreno, non? Da Claro. infraestructura. Claro, da infraestructura do campo e tal, pero sí que si queredes sitios por Badalona, cerca da Olímpica hai varios baretos bastante chulos. Interesante. É un centro comercial tamén moi guapo. Moi Mellor ben. ou peor que Cancelas? Peor, ten menos tiendas. Joder, pues, Ten a ser bastante bo. boa oferta de comida. Bueno, teño en Barcelona ao lado tamén, así que Moi ben. moi boa zona, Badalona. Agora vou Moi pedir bonita. que te molles. Va a ser o primeiro en mollarte. Ascende o Compos, sí ou non? Eu quero que ascenda o Compos, pero non o creo. Non é... A ver... Tes unha cruzada en contra do Compos. No, ao contrario que vamos xogar en Twitter Compos. Sí, sí, é que parece que estás aprendendo moito de certo amigo teu. No, no, pero no, honestamente, o sea, creo que o Compos vai gañar en San Lázaro. Creo que vai gañar. O problema é na volta. Eu a volta, como xa expliquei no vídeo das predicións de todo o playoff, pa min a volta Pero contabas co Arteixo na final. contaba co Arteixo na final, pero dixen que independientemente de quen ganara a final, que o vía moi crudo polo feito de xogar a volta en Badalona. Pese a iso, todo o meu esforzo e corazón vai ir en que ascenda o Compos, pero creo que non vai ser así. Vale. Vieito. O gañá me equivoqué. Pois eu creo que sí que vai ascender o Compos. Creo que vai ascender sin merecelo. Non mereceu durante prácticamente todo o curso. E creo que tampouco está merecendo, por exemplo, outro día contra o Arteixo. Non sei. A ver, ao final chegados a este punto hai que ganar e xa está, pero xa empezando, porque o Compos creo que xa non debería estar aquí, nin de coña. Pero está. Está. Pero creo que tampouco está sendo pois suficientemente sólido ou suficientemente superior na fase de momento, non? Van sacando partido co Vilalbés que sí. Pero por exemplo a eliminatoria co Arteixo, non sei, que ao final é unha eliminatoria moi complicado, está moi igualado e todo o que queiras, pero hai unha diferencia de equipo que non se ve sobre o campo. Sí, eso pero... é así. Sí. A ver. De todas formas, eso, creo que son casos moi similares ao do Badalona e ao do Compos, son dous equipazos feitos para ascender que non cumpriron as expectativas e que ao final están aquí nesta final sufrindo un pouco os dous, pero
creo que, non sei, a verdade que non sei o equipo que ten o Badalona, pero o Compos parece un auténtico equipazo. Creo que poucos equipos pode haber en España, en terceira división española, no grupo que sea, que ten un equipo como o Compos. E creo que máis por non sei, por equipo e por calidade e tal, que van a ascender máis que por xogo. Bueno. Creo que vai ser unha eliminatoria igualada, moi igualada, pero creo que con sorte, sin merecelo demasiado, vai pasar o Compos. Pode haber penaltis, Sí, acordarse que aquí xa non vale o criterio do empate mellor clasificado. Básicamente, por ser de diferente grupo non se pode medir esa calidade, pero ademais os dous foron segundos, así que moito menos. Tuveron mala sorte, incluso porque posiblemente os cataláns, os que quixeran evitar eran os galegos e viceversa, non? Os galegos querían evitar os cataláns. Tal cual. Tú nun sorteo destas características hai 3-4 comunidades que queres evitar. Unha é Galicia, outra Cataluña, Andalucía tamén. Valencia, Madrid. Sí, correcto. Bueno, pois eu creo que vai ascender o Compos. Coincido con Vieito no apartado de que dificilmente hai equipos con mellores futbolistas que o Compos. Creo que ten que facer un moi bo partido en San Lázaro, ir con vantaxe en San Lázaro e despois ali loitar como durante todo o curso. Quero dicir, o Compos tampouco bueno, equipo... como durante todo o curso, non, mellor. Como a primeira volta. Pouco mellor. Sí, como a primeira Pois volta. como a primeira volta, pero tampouco perdeu tanto o Compos. O sea, eu creo que lle quitamos mérito tamén aos equipos que xogan contra o Compos. É verdade que o Compos ten que ascender porque ten un proxecto para iso, pero chegados a este punto, pois... A mí o que máis me gustou do Compos este ano, que creo que é unha cousa que poden explotar nesta fase de ascenso, é a solidez que tiña. O sea, era un equipo moi sólido. É que máis ou menos iba aproveitando as ocasións que tiña. Creo que é o que se teñen que ceñir nestes dous partidos que quedan. E logo hai dúas cousas que para min tamén que son puntos fortes do Compos, que son as contras e a capacidade de talento individual que moitas veces decide estas eliminatorias. E eso Compos sobre. Sí, claro, con o outro día, por exemplo, para Par, Guisande, é un nivel espectacular. A primeira parte que fai Armental é unha locura. A min o diferencial pareceme tanto Guisande, sin ninguna dúbida, e para Par. Para é outros. Son fútbol para xogadores de outra categoría. Ven de ascender co Talavera a primeira federación. Tanto. Para min é máis xogador para Par que Guisande. Sí. Pasa que Guisande... ten moito máis potencial Guisande porque é moito máis novo. Increíble. Abranti? Pois eu unome tamén ao que di Vieito de Cabo. Eu penso que o Compostela vai ser equipo de segunda federación. Evidentemente non vai ser un partido sinxelo, nin moito menos, unha eliminatoria, quero dicir, pero creo que pode sacar bastante rédito e sobre todo vantaxe no partido de San Lázaro, porque o outro día hai que salientar unha cousa, a entrada foi brutal, a verdade estuvo bastante caldeado a parroquia branca e azul, e creo que esa tamén é unha das claves, como tes enchufados aos teus, todo o clube, quero dicir, todos, cada parte, porque hai afeccionados, hai directiva e hai equipo, pois creo que hai ese paso ao mellor a entenderse nunha comunión, e creo que vai ser clave para sacar unha vantaxe nesta ida, e ali creo que van a aguantar o resultado. Sí. Había moita xente do Atlético Arteixo tamén. Oye, moito mérito a tempada do Arteixo. Por iso espectacular. É ilusionante que ao final estaban a nada, aparte levaban a vantaxe, normal que houbera un desplazamento tamén bastante importante de xente do Arteixo, pero sobre todo eu creo que o Compos, apoiado na súa afección, pode facer cousas grandes e unha delas sería ascender. Sí, señor. Ojalá, porque eso tamén implicaría que o Silva mantén a categoría. Silva, o Centes e o Amanecer. Correcto, correcto. Pois pasamos agora ao ascenso a terceira federación, onde quedaron xa dúas finais, dous equipos ascenderán. Unha final é ese Porto Novo Lemos e outra Antela Santirso. Recordamos que ningún de nós, non estaba Vieito, estaba Mou, pero ningún deu como equipo finalista o Antela. Caláronos a boca. E vaya forma. Espectacular. Ao Betanzos 0-5. Espectáculo, a verdade. A palabra de Mou, Bueno, eu non estaba, pero fixen as prediccións tamén, e tamén me carguei ao Antela. Claro, é verdade, é verdade. Pois, Eros, esa primeira final, Porto Novo Lemos, o Porto Novo cargouse a Ordes, o Lemos ao Negreira. Por certo, tamén, cañaza do Lemos a Mou en concreto, sobre todo. Que dixo que iban a quedar 7-0. Claro, é que, a ver, tú podes dicir que o Lemos non pasa, que pasaba o Negreira, pero, home, 7-0. Bueno, eu que sei, hai que mollarse, efectivamente. Hai que poñer un valor tamén a valentía de Mou por decir un resultado exacto. É que dá moito xogo, Mou. Sí. Esta eliminatoria é moi igualada.
Ademais é igualada. Sí, claro. Si ves os resultados de Liga, porque nos dous encontros empataron 0-0 e 1-1, pero eu creo que ascende o Club Lemos. Un de Sarria azoutando aí a Bandé ou a Vas cos bufanda do teus Lemos. amigos de Vou co Lemos. de Monforte. A tope. Monforte, Sarria e Irmandade. E pa non habría derbi, claro. Sí. Un derbi que porque o 18 anos despois, na ida estiven falando con moita xente do Lemos e tal, e ambos como que temos ganas de que por fin haxa un derbi, e además sería o derbi máis grande que En o terceira, porque claro, sería claro. a primeira vez que sería en terceira, ¿no? Creo que sería moi bonito volver a ter o Lemos en terceira, ademais para o Porto Novo, non? para Porto Novo, no? E ademais eu que vin Monforte na ida é que me encantou do Lemos. Solidez, pero Moi físicos. moito dominio. Moi físicos. Iñaki e Da Fonte controlaron o partido. Falo da ida, non fun a volta, pero Iñaki e Da Fonte controlaron o partido moi ben. Logo Boa afición aos do sí, Lemos. moi Quéntanse. boa. Son quentes, non? Moi boa, moi quente, moi brava. Sí. Numerosos, dis. Molan. Sí, 1200 Meten houbo medo, na Pinguela. Na Pinguela. Como para non ir co Lemos, Ti digo eu, A ver, ou para ti enfrentarte como Mou. Vieito. Pois eu vou enfrentar ao Lemos, eu vou do Porto. Eu creo que vai ganar o Porto Novo, e aparte vou do Porto Novo, porque sempre me tirou máis o Porto Novo que o Lemos. Eso sí, paréceme que sufreu un pouco máis do que do esperado Porto Novo na volta, ronda sobre a previa volta, contra o Ordes, sí. que Na volta, sobre Na todo, volta, claro, en Baltar, empate, en claro. Ordes ganaron 0-1, pero na volta parecía que iba a ser un partido moito máis doado do que ao final foi. Aínda así o Porto Novo fixo unha temporada espectacular. É un equipo que leva anos xa que a mesma xente, o sea, un equipo xa de anos preparado para dar este salto a terceira, e a pesar de que vai ter un partido moi complicado co Lemos, eu dou por favorito o Porto Novo, e creo que en Baltar, sobre todo, va a marcar a diferencia. Perfecto, pois eu confío tamén nos homes de Minso e vou ir co Porto Novo. Creo que vai ser un partido dous partidos moi igualados e creo que se vai decidir en Baltar. Así que vou dicir unha cousa, é máis. Creo que vai pasar o Porto Novo en penaltis e vais a decidir do lado de Diego Dadín antes que o de Losada. Pois eu aí no É que é mollarse, porque Losada é un puto fenómeno en penaltis e demais. por eso. Pois, Dadín tamén, para penaltis de carallo. Claro, pero eu creo que vai pasar o Porto Novo en penaltis. Eu Lemos pode facer unha tanda 1-0, Sí, xa o vimos. Xa o vimos. Xa temos o exemplo, non? E agora, uneste outra vez ao equipo Cabo Vieito ou Vasco zumbao de él? Teño que decir Preséntalo unha como que solo dai unha opción Teño posible. que decir outra cousa. En Monforte moita xente me dixo gracias por ser o único que confía, Pois a ver se che daban Cuidado, outra vez as grazas. Home, tamén, eres do Sí, lío porque alto, vai volver a ser o único A ver, que confíe. o que está claro é que Porque eu me tamén gusta. me uno ao Porto Novo, o sea, 7-0. No, non. Que o dixera o que estaba no meu asiento fai unha semana ou fai dúas. Bueno, pois non significa que o vai a facer o mismo. Que penso que vai estar apretado bastante, e é normal porque calquera dos dous son moi bons equipos, fanse moi fortes tamén en casa, son dos equipos que teñen mellor rexistro nos partidos que xogan como locais, pero penso que, bueno, pois o factor de xogar a volta en Baltar pode influir, ver tamén ao final o Salnés é unha rexión de fútbol moito, e sobre todo Baltar é un pedazo de estadio. Non estou dicindo Teñen un que equipazo, a Pinguela sexa outro, pero creo que van xuntar moita xente Os ali. Teñen un auténtico equipazo, individualidades como Dadín na portería, que a Coventín, que perfectamente tamén che pode facer a festa en calquera encontro. Os Barbeito. Os Barbeito, Moncho, a mí Moncho mola. Claro, Moncho é un xogador Monchito. que tamén ten un pouquiño esa experiencia, tamén xogaron ano pasado no Villalonga en terceira. E creo que esas pequenas puntualizacións son as que van declinar a balanza a favor do Porto. Ambos equipos poderían estar perfectamente en Sí, terceira. Sí, é un sí. partidazo, Sí. Vai estar bonito. Por certo, sabíades que a Pinguela é o único campo con toldos? Como contar? Como con todo. Toldos, sí. Toldos Na- Gómez. Na grada hai En Arzúa non hai toldos. É que- É que, a ver, No, Na pero, casa do en Ferreiro, plan, non se sabe. no teito da Pinguela é que eu flipei, hai toldos. Hai toldos. É un Que gran- van a mí con- encanta a Pinguela. Van con toldos? e teñen un sensor que se fai aire
recóllense. Hostia, que listos son os toldos, Es increíble. Joder. Bueno, Maravillas. Pois a ver, Dato completamente innecesario. estivo ben. Bueno, está ben. Estos éramos moi fortinos, non os tolos. Sí, a xente sempre ten que sair dos vídeos de Non Vale Furar aprendendo algo novo. E de fútbol non vai aprender, entón tengo estas cousas. No, demostrado está. Imos que a outra eliminatoria donde sairá outro equipo Sí. de terceira federación, Antela Santirso, o Santirso de Fabio contra o Antela de Bruno Gómez. Cuarto contra quinto. Cuarto contra quinto, o único equipo do Grupo Norte, o Santirso. Sí, moi ben tamén, Eliminou que a creo Atos. que dixeches ti que este ano que non iba a haber dous ascensos do sur. Pois, Hai 3 de 4. Do 4 de 4 eu o ao Lemos 3 de considero 4. do Norte. Bueno, Eu o Lemos limítrofe. ascendino directo. É verdad. Pero Limítrofe. agora non vou con eles. A ver, claro, é que despois do que fixo o Antela contra o Betanzos Sí, sí. e tamén respirando que ese cuidado. ambiente de ilusión, de ganas, a mí non me gustaría enfrentarme ao Antela. Na Moreira hai que sachar. Hai que sachar Me cago moito. en Dios, hai que ser. Sería a primeira vez en 107 anos de historia que chegan a terceira. Xa son, creo No, que o mellor equipo. sería o primeiro ascenso O primeiro ascenso. a terceira. Ah, O que pasa vale. é que fai 107 anos estuveron a un pasiño. Son o Ah, mellor, vale. son o mellor agora mesmo tras pasar esta primeira eliminatoria son o mellor Antela da historia. Sí. Guau. Sí. Pois E hai que facer tamén un paréntese que Pois vai ascender o Santirso. que ascender a terceira antes tamén pois pola Era haber moi menos difícil. equipos. No, ao haber menos equipos e tal, eu entendo que non habría que dar tantos pasos previos. Pode ser. O sea, Claro. para min incluso xa sería o mellor Antela da historia. Sí. Pois eu creo que van dar un paso máis. Vai ser o primeiro Antela en terceira. Xa os gafaches, macho. Había que facer un 4 do Santirso para Sí, como sí. E dicir, Xa. non van marcar un gol. Pero eu creo Creo que que meter 7. É a forma de motivalo, se é non que van de ser feito ao relaxados. mellor non marcan ningún gol. Bueno, Pero vai. ningún dos 0-0-0. dous equipos. 0-0-0 Confías en Bruno e Pío aí penaltis. nos penaltis. Non sei eu. A ver, Tinton, O Antela boa muerte. vale, Antela. Vieito. É o Santirso, eu creo que vai pasar o Santirso. Creo que o Antela si fixo unha eliminatoria moi boa contra o Betanzos, Moi boa, moi boa. que, bueno, habría que ver tamén que pasou aí co Betanzos, Engañoso, me pero comentan, sí, por en eso, parte, en parte. Por eso digo. Pero bueno, creo que o Santirso ten un equipo potente, un equipo que aparte xa ten experiencia de anos. Fabio ten experiencia de anos tamén e creo que se van levar a eliminatoria. Eu creo que vai subir bastante. Sería doble premio. Preocúpame. Porque levaron tamén a Copa da Coruña, Sí, sí. por eso. sería a verdade unha temporada para lembrar, non? Top. Preocúpame un pouco, de momento coincido absolutamente con Vieito en todo. E vou O que se preocupa completamente. Sí. Vai ascender o Santirso de Fabio, levan anos buscando, fixeron fichaxes para conseguilo, equipo moi serio, igual que o Antela. Vamos a repetir o que dixemos no anterior vídeo, gran ano, tal, pero ata aquí. Non o sei, eu estaría moi orgulloso se son do Antela, pase o que pase. Entón, vou dicir que ascendo o Santirso a terceira federación. Moi igualado, creo. Eu tamén. Que son veciños. Sí, joder. parece son veciños, bueno, son máis que veciños. Son enemigos. Enemigos? Enemigos, habrá. No, que va, No. coñezo a bastantes rapaces que están no primeiro equipo do Antela. Canche ben? Sí. Todos, Bueno, a día de hoxe todos. creo que coñezo a Pois, un. son A moi un. Antes estaban máis. son Cando moi boa estaban xente, en Sí. Xinzo. No, son moi boa ¿Verdad? xente, sí. Dou boa Moi fe boa de que son xente. moi boa Pero- xente en Xinzo. Pero creo que vai pasar o Santirso precisamente tamén por esa experiencia de anteriores anos en playoff, xa saben xogar este tipo de roldas, aínda que Saben non lles fora ben, déxame facer aí a puntualización, pero quizás están ante a oportunidade Quenteime. de que se dea porque tamén chegan, como dicíamos, logo de gañar a Copa de Coruña. Son un equipo moi rocoso e moi duro no monte, que é un campo moi complicado onde xogar. De feito, para calquera dos dous equipos vai ser complicadísimo adaptarse ao terreno contrario, porque a Moreira é un campo enorme e de herba natural, e temos o contrario no monte, campo máis pequeno e de herba artificial, onde, bueno, pues están máis acostumbrados a balóns directos e todo Vou este dicir tipo de unha cousa, xogadas. Día. Creo que o Santirso vai gañar en Xinzo esta fin de semana. Eu creo que non. Eu creo que sí. Eu creo que non. 0-1-1-2. Vai ser. Eu creo que vai ser 0-0 tamén. Pero
ao fío do que decía Abra de non adaptarse, creo que é máis fácil adaptarse a un campo pequeno artificial que a un campo grande. No. Cando estás habituado ao de feito, o Santirso xoga cada vez mellor en ese tipo de campos. Recordo exhibición en Burela, en algún campo máis de e ten peloteiros para poder xogar nos campos. É que era o que estaba pensando eu. É que o equipo Santirso igual lle beneficiaba máis o campo da Altela de primeiras, non porque xogan, aí están acostumbrados, pero de primeiras o mellor beneficiaba máis o campo da Altela que o seu. Non sei, igual están, a ver, evidentemente o que tiñan que centrarse en dominar o xogo é ali no monte, fixérono, de feito, bueno, teñeno mallado as condicións de xogo que hai que facer ali. Pero era o que comentábamos, é un equipo pois polivalente que nesas ocasións pois pode chegar a un campo grande e adaptarse sen problema porque ten xogadores para iso. Claro. Eu creo que con Telas sí que se lle vai facer complicado. Vai ser complicado no monte, seguramente. É que se estás acostumbrado a xogar xogar campo aberto, meterte nun campo pequeniño. Betanzos é natural como Antela. Como Xinzo. Sí. Bueno, pois aí quedan as nosas predicións desta fermosa categoría que é a preferente. Pues estamos un 3, un 3, un 3. Sí. No, parece que fixemos os tres un guión común e logo tú. A ver agora, que cambia un pouco o tema, imos a ir a primeira futgal. Sí, vai cambiar. Ascenso a preferente. Temos un Xuvenil de Ponteareas Monterroso, Córgomo Marín e Gondomar Galicia Mugardo. Son finais increíbles todas. Imos empezar polo Xuvenil de Ponteareas contra o Monterroso. Eros López. Volta en Cerdeiriños. Volta en Cerdeiriños, sí. Non estou seguro. Están moi ilusionados. Volta en Cerdeiriños, sí. Non me xustifiques moito, ti. Monterroso. Eu pensaba que era a resposta, en plan, volta en Cerdeiriños. Non digo nada. Monterroso de calle. Monterroso. Confío moito. Creo que a ilusión que hai en Monterroso é enorme. Viuse no recibimento do outro día. A grada está ateigada. Conseguiron pasar contra o Calo e creo que imos ter un equipo máis lucense na preferente. Vale. Deito? Pois seguindo un pouco a dinámica, eu aposto polo Xuvenil de Ponteareas. Creo que é un auténtico equipazo. De feito, a principio de temporada a mí parecíame dos mellores equipos da categoría, tanto sí no sur como no norte. O Monterroso non controlo moito, pero sí que controlo moito o Calo. O Calo era un equipo que meteuse na fase sin contalo, era un equipo que non estaba feito para eso. Bueno, a min eu creo que era dos mellores equipos dese grupo. Pode ser, pero non sei, eles non era o obxectivo meterse en fase de ascenso. Nin tampouco de Monterroso, Claro, para nada. Entón, de feito eran as dúas sorpresas que puxéramos no vídeo de primeira lugar. Entón, eu creo que máis equipo en principio ten o Ponteareas, é un equipo que sei que o obxectivo era ascender desde o principio. Dou favorito ao Xuvenil. Pois, bueno, eu vou cambiar a dinámica. Eu teño familia en Monterroso. Ostras. Tiras a terra. Tiro de corazón puro e duro e vou dar un dato que é un hostiazo. Pero son os tres dianteiros do Xuvenil de Ponteareas, Gorka Dávila, Cándido Casal, Óscar Míguez, 68 goles en Liga, e o Monterroso goles en Liga, 63 entre todos. Fácil. Eu só digo eso, pero aínda así vou ir co Monterroso, que eliminou o Calo despois dunha épica tremenda na prórroga. Sí, na prórroga. 117, non? Sí. E o Juvenil de Ponteareas sí que é certo que contra Sporting Meicende tivo apertado, o sea, o resultado tamén foi un pouquiño aquí sí que enganoso pero empezou gañando 2-0 o Sporting Meicende. Xa. Sí. Que pasa? Que logo Casal, que logo tes a un xogadorazo. 22 anos só, 22 anos, e o que máis sorprende é que xa meteu máis goles este ano en primeira futbol que o ano pasado en segunda con Mondariz. O sea, vai escalando, sí. Sí. Entón, creo que pide preferente e creo que vai ter se sigue co Xuvenil de Ponteareas, porque para min vai ser o gañador, o vencedor desta eliminatoria. Un pouco concordo moitísimo co que di Vieito, un equipo preparado por e para ascender, que tivo a mala pata de, tendo a posibilidade de selar ese ascenso na última xornada, non saíron as cousas para nada, caeron contra o Gondomar 1-5 e quedaron relegados da primeira a terceira posición. É que non se nos pode esquecer eso. Era un equipo que estaba liderando e levaba xa varias xornadas liderando ese grupo 1, grupo 6, que ao final ascendeu o Matamá. E eu creo que as individualidades neste caso van pesar máis que o xogo coral dun Monterroso que, volvíamoslo a decir, creo que motivos máis que de sobra para estar orgullosísimo da campaña que fixeron. Como Antela.
é un pouco, aparte son perfis similares, ¿no? Tirando tamén de moita xente da casa que moita canteira. Sin lugar a dúbida. E Fernandito adestrador xogador. Sí, eso é impresionante, Bueno, vaya, a verdade, sobre todo para organizar todo. E logo, constame que outro día celebrou bastante. Aí pasar contra o Calo, é normal. Non falamos deso. Nadie fala deso. Gas. Algún gas de gas de metería, non sei, probablemente. Deixamos a eliminatoria. Sí, eu creo que o Xuvenil de Pontereas pois vai pasar esta eliminatoria. Perfecto. Pois pasamos á última, perdón, penúltima, a segunda en concreto, Córgomo contra Marín, dous superproxectos que se enfrontan nesta final polo ascenso preferente. Eros López, quen vai ascender? Córgomo límite, pasou. Sí, pero o límite. No. Gañou 5 goles a 2 contra un. Olvídate. Confundime. Foi un día moi bonito para o Córgomo. Sí. Pero eu creo que se acabou bonito. Chega o Marín, chega o super equipo. O Córgomo tamén é un son dous super equipos. Son tan parecidos a nivel Sí. ¿Sabes? Na planificación de temporada incluso. Correcto. Marín. Vale. Eu para min Marín. Vale, sin máis justificación. Eu Marín tamén, coincido con Eros por primeira vez no día. Sí, o Córdoba ten un moi ben equipo, pero que a min o Marín parece, non sei, os outros que ten que son apabullantes. cousa É que de escándalo. ten xogadores de segunda ref. Sí. Ou iba a decir o máis, pero sí. Non, para min terceira refalto. Non, ningún que futbolista podía estar Jai Pazos na Sarriana. Sí. Perfectamente, Usila. Sí, a ver, a mí non me parece ningún Antón de Vicente. É que eso, fichas a Antón de Vicente e Arán para xogar os playoffs. A mí me parece un equipazo. Perder unha Estrada, eso sí. Co Sporting Estrada. Sí. Pero sí, ao final cadroulle que tiña na Liga o Ribadumia, que era outro auténtico equipazo, e nun pulso aí entre os dous, pois acabou no levando o Ribadumia, pero me pareceme favoritísimo. E sí que é certo que tuveron mala sorte tanto o Córgomo e o Marín, eu creo que lle tocar entre eles, porque eu creo que posiblemente sexan os dous equipos máis fortes que hai en todo o playoff. Eu discrepo. Pode ser, sí, pero bueno, entendo que pero quero decir que son dous equipos feitos para ascender, claramente, ademais. Pero eu pareceme que o do Marín parece un auténtico super equipo, eu apostaría máis polo Marín. Pero bueno, probablemente dos 6 que están na final, top 3 para min, sí. Solo o Monterroso non contamos con él. Os outros 5 dos 6 que pasan a rol da final. Estou de acordo con eles. Menos o Monterroso, o resto contabas. Pode ser, o Club do Mar eu contaba un poquinho máis contra o Galicia Mugardos. Eu tamén. Pero bueno, o Galicia Mugardos, Vale, pois eu vou dicir tamén o Marín. Creo que vai... É que concordo con Vieto, non me vou repetir, non imos alargar o vídeo. Abraham, ti que opinas? Marín, seguinte, non alargamos o... Enhoraboa Córgomo polo ascenso a preferente. Non imos dicir que perden 7-0, porque creo que vai ser igualado. Non, vai estar igualadísimo, aparte no Bañadoiro, que é un campo, bueno, dicémolo antes, ese é unha mestura entre o monte e a Moreira, porque é pequeno e de erva natural. Sí, señor. Entón vai ser moi complicado xogar ali, pero eu creo que o Marín ten piezas e xogadores como para gañar esta eliminatoria. Individualidades máis potentes, incluso. Sí. Dani Real é un perigo, demais, pero bueno. Rubén García, Sila tamén. Hai dous, enfrontanse dous Sila. Sila contra Sila. Sila contra Sila. Veremos quen mete. Oye, eu creo que Sila. Pois pasamos a ver quen gana. A última eliminatoria, que é Segundo Mar Galicia Mugardos. Que decía que tuvera mal sorte os outros, pero cuidado, que ten pegas uns bons kilómetros, claro. Cuidado, é unha punta de Galicia a outra. A nivel xeográfico isto é unha vende un precedente dun Gondomar Ribadeo. Claro, é que non sei canto é de Gondomar a Mugardos, pero hostia, de arriba a baixo, pero é que de Ribadeo a Gondomar en coche son 4 horas. Sí, igual é máis arriba. 4 horas. Pois nada, Eros, rápidamente, móllate. Galicia Mugardos, o histórico vai volver. Sabedes quen adestra ao Mugardos? Sí. Moisés Pereiro. Un clásico, E creo que, se non me equivoco, creo que o segundo adestrador do Galicia Mugardos é o fillo de Michel Alonso, Miguel Alonso. Sí. Se non me equivoco. Pois eu confío no Galicia Mugardos. Ten bons xogadores. Pois eu aquí, a verdade é que teño moitísimas dúbidas. Creo que sin dúbida no que máis dúbidas teño.
Pero, eu que sei, xa que vivo na provincia de Pontevedra, vou dicir ao Gondomar. Vale, pois mira, eu Punto. concordo moito con Vieito e máis, creo que vai O Gondomar é un equipazo. que vai arrasar. Creo que vai arrasar o Gondomar. Arrasar, sí, pero Creo que vai arrasar. Arrasar, Creo que vai arrasar. É un Non vas poder Se non pisar me Ferrol, Si non me que non, home, que o Galicia Mugardos parece un equipazo, O é pulpo, verdade. non sei se probaste o pulpo a mugardesa. Non me gusta nada. nunca o Non me probei. gusta nada de Está nada. Pero Pero o polvo a mugardesa, que non che gusta. O polvo mugardés. Eu non sei como é, pero Nunca o probei. É como unha especie de ceviche ou algo así. Non me gusta. Sinto moito. Algo así, sí. Como Non está mal, Enemigo público número 1 de Mugar. É unha cousa Como se curiosa. Gusta Ay de Dios, como se chama? A ensalada Unha esta de así, marisco. sí, algo así, como un salpicón, algo así. Non me gusta Unha nada. cousa así. Non me molou nada. O que dicíamos antes, sempre aprendedes con nome de curar, porque de fútbol nada. De fútbol. Bueno, de gastronomía. o que sí que vos podo asegurar é que o Gondomar vai arrasar o Galicia Mugardos. O Galicia Mugardos moi ben chegado ata aquí, creo que fixeron moi ben contra o Club do Mar de Callón, pero o Gondomar é un equipo con moitísima pólvora. Teña un futbolista que hai que ter moi en conta, que é Saúl Vecina. Este ten 22 anos. Creo que este é o que ten 22 anos. Non sei se me columpei antes co de Cándido Casal. Non sei se ten 22 ou... No, é que creo que Cándido ten Máis, non? máis. Sí. 20 é do 2001, Bueno. creo, 2001 ou 2002. Alex Vila de porteiro, 101 goles en Liga. Isto é unha barbaridade. O Gondomar ben en xeira, pero super positivo. Acabaron a Liga como lóstrigos e reventaron ao Ribadeo, que gustame o Ribadeo. Sí. Pero creo que non van poder facer. Os do Galicia Mugardos, sí, creo que vai arrasar, de feito, Onde se xoga a volta aquí? En Ferrol. Xuraría que en Que en Gondomar, Gondomar, porque Gondomar quedou segundo segundo. clasificado E Galicia Mugardos Mugardos terceiro. Claro. Correcto. A Pedreira é un campo complicado, pero creo que ata vai sacar algo positivo o Gondomar. Así vos lo digo. Que como farán estos? O sea, claro, irán no día, obviamente. Sí, sí. Xogar. Sí. Farán unha paliza terrible. Terrible, sí. Terrible. Non creo que queden ali nun hotel en Mugar, absoluto. Casi era de Peñolo sábado quedar ali, Por o mellor, Sí, algo a así. ver, porque- eu sei do exemplo o sea, do- para ir, digo. O de primeiro liado. domingo e ir o sábado. Para claro, liarse o sea. despois, para celebrar incluso. Claro. Oye, En Gondomar para salir, non sei eu. pero vas a Bayona que está Sí, a nada. sí. Ou tiras a palo, non hai problema. Tamén, a verdade. Queda un pouco máis acermado. Ahora, Pois sí, mencionabas aparte Saúl, pero é que tamén hai máis. Sí, sí, están os 101 goles veñen Están por apuntados. Diego Vasco, Abdu, Dani Pascual, etc. Jato. Abdu Jato. Inda así, vou co Galicia de Mugardos. Penso que van dar a teórica sorpresiña, porque un é segundo e estes serían terceiros, pero creo que van terminar ascendendo, sobre todo porque se van facer fortes na Pedreira. Eu creo que ali, sobre todo para o Gondomar, que é un equipo, bueno, pois me acostumado a xogar en herba artificial, nas gallandas, que é de herba artificial, vainas pasar bastante mal ali porque tamén ali caeron os Carral, Sporting Meicende non conseguiu a vitoria. Paréceme que neste caso, máis que a volta, a ida pode resultar determinante e ollo co Galicia de Mugardos porque creo que vai volver. Perfecto. Pois agora imos facer un rapidísima porra dos partidos de segunda que ascenden a primeira. Imos que as eliminatorias, alguén que as vaya cantando e vámonos mollando sin dar ningún tipo de explicación. Simplemente que engaña. Pois veña, comezamos co ese Agrón Barcala Club de Fútbol contra San Sadurniño. Eu vou decir... Non sei, a verdad. Vou decir Agrón Barcala. Eu agron tamén, sin duda. Eu tamén, Agrón. Agrón Barcala. 4-0. Aí va o San Sadurniño polo ascenso. Aí os van. Siguiente. Unha eliminatoria. Nada, olvidade, esquecedeo. Agora en Cerrona, equipo de facer en Cerrona, Sí. Sí. Na Sí. costa. No, cerca de Bertamirás, sí. Luaña, por aí. Sí. Entre Negreira Sí. e Ames. É certo, Sí. é certo. Siguiente eliminatoria, Xuventude de Orneda contra Lemos B. Eu aquí creo que vai haber doble ascenso Monfortino, ascendo mamá. Lemos B. Mamá. Volta na pinguela, E que xa foderon ao Pino de Mou. Eu vou dicir Dorneda. Pareceme tamén. Diz que o Dorneda vai ser o Mata Lucenses. Sí. Pois eu non sei que dicirvos, O Lemos B é un equipo novo. Son perfis totalmente diferentes de equipo. Sí. Lemos B. Lemos B. Eso sí, se non fan un partido como que fixeron en O Pino, Claro. Porque ese partido era para que gañase o Pino 4-0.
Aí está, cobrando facturitas. É certo. Pois volve ser a ida. Non me equivoco, joder. Volve ser a ida en Dornet. O sea, me refiero. Fora, Claro, por eso creo que poden pasar. E por último, na zona norte, Sí. Atléticos Castros Xallas. Eu digo Xallas. Eu digo Xallas de Ámsterdam tamén. Xallas. Sinto moito polo noso amigo Doro. Eu considero que vai pasar o Atlético os Castros. Pasou unha eliminatoria complicada contra o Rodeiro e non sei por qué, tío, dame que... O sea, Rodera é difícil sempre. Sí. E mira que se puxeron 2-0, pero porque gañaron 3-0 na Coruña. Eu creo que van pasar o Atlético os Castros da Coruña. Eu creo que tamén pasa Atléticos Castros. 2 contra 2, vale. E pasamos ao sur co Romai Soutomaior, onde eu digo o Soutomaior. Non teño pero ni idea. Eu non sei nin situar estes equipos. Por eso vou dicir Romai. Eu tamén, que me sona ben, a xogador de baloncesto. Sí, a Fernando Romai. En fútbol tamén. Sí, veña, Romai. O Romai. O Romai va desbolo os dous. Como era? Romai a quen máis? Soutomaior. Eu digo Soutomaior. Eu Soutomaior. Estes son zona de Vigo os dous, non? Sí, Soutomaior é o concello de Soutomaior. Soutomaior non é onde foi a guerra esta contra É que é en os O franceses. sea, si está Randa aquí, pois Soutomaior é isto. Ostras. Esta de aquí. A batalla contra os franceses da En guerra de plan, é independencia. como Sí. o punto da bahía, por É decirlo. Romai? A bahía de Ría. Romai é no Salnés, É que a min concello de Romai só me deu o cartel, tío, tipo me Portas ou por esta zona. Non queda lonxe da estrada. Só non me duro o cartel por aí. Sí. Deberíamos ternos informado algo antes. Sí, pero bueno. Está feo. É que a segunda futsal non a íbamos facer, hai que confirmar. Pero, A ver, a segunda futsal- pero facémola porque nos gusta agafar a equipos, sabes? Aí, pa. É entendible que controlamos un pouco todo porque cada un controla un pouco da súa zona, entonces vamos apañando, Sí, pero de esto- Vigo non hai ninguén. Nin idea. Sí. Hai que fichar alguén de Eh, Vigo. é o quinto partido que tamén é vigués, San Miguel contra Colegio Hogar, onde eu digo Colegio Hogar por un motivo, porque saliu bastante no Furancho este ano. De palizas, non? Sí. Pois pois eu polo área contraria Eros vou decir. Non te acordas ningún nome? No, O San Miguel. vou decir San Miguel. E eu, por levarlle a contraria a Eros tamén, o San Miguel. Eu volvo a ir con Eros Colegio Hogar. Non sei se xogaste algunha vez, eu xogaba, había un equipo de Santiago que xogaba no Polígono, que eu tinha xogado contra el de pequeno, que se chamaba San Miguel Arcángel. No, eu non. Un solo. Eso xa é outra época. Eu son da parroquia de San Miguel de Piñeira. Sí, señor. Pero máis Pois, rapaces, hai que dar unhas prediccións. Aí quedan non? as predicións, así que Que a xente poña as súas. Correcto. Sí, eso, que é moi fácil subir historias, pero Eso ou que, gao, pobre Mou está ahora mesmo na cama chorando de non vir aquí. Borrouse, non? Sí, sí, non todo quixes- meu. non quixes saber Borrouse. máis. Só o que había prediccións e non veo. Entón, hai que facer as vos. Ala, pois ata Pues aquí nada, o vídeo. pero además das predicións, pues deixad aí un like, un seguimento, un seguirnos nas redes sociais, unha suscripción, unha campanita, un hype, un todo, todas esas cosas tan bonitas. Unha membresía. Si vos facer membros, Non hai- non montamos subimos nada. unha propia casiña, Le- plan como a sí. de Bad Bunny, Sí. solo que nun campo de fútbol. O, fu- estades o ali- furanchiño, o furanchiño. estades ali bebendo cervezas que non minte. Éramos un El licor café, No vas a cumple recibides un vídeo de Cabo felicitándoos. Ollo ese, de Eros. Deros. Como se fora Víctor É máis Sabalís. caché. Bueno, pois ata aquí o vídeo nos Parabéns. seguiremos aquí, rapaces, como sempre. Falando do fútbol. Que máis? Oye, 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 oye. ¡Nos gusta!